Ola a todos. Son Kacem. Quero ensinar vehículos autónomos. Espero que disfrute de do meu curso. Cada ano as vidas de aproximadamente 1,3 millóns de persoas vénse truncadas como consecuencia dun accidente de tráfico. Entre 20 e 50 millóns de persoas máis sofren lesións non mortais, sendo moitas as persoas que padecen unha discapacidade como consecuencia da súa lesión. Os accidentes de tráfico causan considerables perdas económicas para os individuos, as súas familias e para o conxunto das nacións. Estas perdas derivan do custo do tratamento, así como da perda de productividade dos falecidos ou discapacitados polas súas lesións, e dos familiares que necesitan deixar o traballo ou a escola para cuidar os feridos. Os accidentes de tráfico custan a maioría dos países o 3% do seu produto interior bruto os vehículos autónomos poden mellorar a eficiencia e salvar vidas. É a primeira misión de utilizar vehículos autónomos. Baimo LLC é unha empresa estadounidense de desenvolvemento de tecnoloxía de condución autónoma. É unha subsidiaria de Alphabet Inc., a empresa matriz de Google. Baimo opera un servizo comercial de taxis autónomos na área metropolitana de Phoenix, Arizona chamado Baimoone, con Chandler. Arizona totalmente mapeado. En octubre de 2020, la compañía amplió o servicio a público y el único servicio comercial autónomo que funcionase en conductores de seguridad en el vehículo. está en asociaciones con varios fabricantes de vehículos para integrar la tecnología de Baimot, incluyendo Daimler AG, Nissan Renault, Stellantis, Land Rover y Volvo. En 2021, Baimó amplió las pruebas de Baimón a San Francisco. En febrero de 2021, la compañía comenzó a realizar pruebas limitadas de pilotos en San Francisco con empleados voluntarios de Baimó. Vantajes potenciales: un aumento de uso de coches autónomos faría posibles beneficios como: menos accidentes de tráfico y e colisiones de tráfico, con resultado, muertos, e feridos y e custos. Aumento de la capacidad de las estradas y e reducción de la congestión de tráfico debido a reducida necesidad de lagunas de seguridad y e a capacidad de gestionar mayor flujo de tráfico. Límite de velocidad superior para coches autónomos. Reducción do espacio físico necesario para estacionamiento de vehículos. Reducción de la necesidad de policía de tráfico y e de seguro de vehículo. reducción do robo de vehículos, debido a maior concienciación do vehículo. Retirada do volante. Economía de combustible. Alivio dos ocupantes do vehículo das tarefas de conducción e navegación, permitíndolles realizar outras tarefas ou descansar durante os seus longos e intensos traxectos de tráfico. Minimiza as diferenzas de velocidade entre os vehículos. Reducción automática do acelerador e xestión do freo.